You make my life so rich. You know you could have been some money, and baby you're so sweet. You know you could have been some honey. Well, you could have been anything that you wanted to. I can take the way you do the things you do. Alright, the way you do the things you do. As pretty as you are, you know you could have been a flower. With good looks for a minute, you know you could have been an hour. The way you stole my love, you know you could have been a fool. And baby, you're so smart, you know you could have been a school. Well, you could have been anything that you wanted to. I can take the way you do the things you do. Alright, the way you do the things you do. The way you do the things you do. Alright, the way you do the things you do. The way you do the things you do. Alright, the way you do the things you do. You make my life so free. Alright, the way you do the things you do. You make my life so free. Alright, the way you do the things you do. You make my life so free. Supoño que esta parafernalia é moi importante, non? Eu creo que sí, eu que isto hai que ter moito cuidado, senón me cago a Dios. Van dar ao castelo, chegar ao castelo. Como tiña cuidado. Ñe, que tal? Ben, ben. Supoño que un pouquiño nerviosillo, non? Sí, antes da carreira un pouco, sí. O importante é ganar, o importante é chegar. Chegar, é máis importante de todo. A ver, Nito, contanos algo destes momentos preliminares. Que queres que che conte? Que che parece máis peligroso, ir atrás ou ir conducindo? Ir conduciendo. Pásase máis medo? Mucho. Supoño que un hándicap para ti o non poder lucir esas bellas melenas o ter que levar tan horrible casco, non?
Bueno, tampouco pasa nada, pero non influye moito na carreira. Total, por levar o aire, que máis dá? Só levo ouro e ao baixar máis vale a protección que ir guapo na carreira. Sergio, como plantexas ti esta carreira? Bueno, pois intentaremos baixar a ver o que se fai. Gañar xa sabemos que non gañamos, pero baixamos por participar. Medo a pegarse o castañazo? Sí, porque os frenos son malísimos. Non me funciona nada ben. E a ver que pasa. Cando se acaben, a ver que pasa. Que tal traballastes pola semana? Nada. Leva un mes feito. Está un par de 15 días. Estas te marcas? Vas a estar arriba ou valo tomar bastante máis tranquiliño? Eu a miña meta é subir o podium e na D1 e listo, entre os 3 primeiros e o carallo, para sacar un trofeo, nada máis. Como vive Asturias? Como baixa? Baixa con medo ou baixa por todas? Acojonado. Acojonado, viejo. Anda moito Dios este aparato. E como ves o tema de que as mulleres nunca luchen por o título? Ela porque non ando a luchar polo título, nós vamos a luchar hoxe. Así que vos ahora a por todas, non? Home, eso imos, non? Este é Argemiro, todo un clásico baixando as carrilanas, sangre fría e nervios de ferro, non é Argemiro? Moito menos. Sí. Más medo que Dios. Este ano baixo na de Ramiro, máis que para conseguir a pole position. Mañá xa non baixo. Bueno, pois aquí temos a Ximiña, un dos que xa saben o que é ganar nas carrilanas. Como planteas este ano? Pois planteo como sempre, como sempre, a baixar, eu digo como a baixar, e punto. Como andan outros e grasan eles, se apretan a chave inglesas, está. Traballastes moito nesta carrilana? Traballar, así está, 5 anos así, e así está. Bueno, pois estes son Pepe e Suso, dous concursantes que parece ser que xa sentiron como é pegarse un bo castañazo, non? Onte tuvemos aí un par de sustos e non vexes. A ver que pasa hoxe. Supoño que ultimarías a carrilana un pouquiño para que eso non se repita. Sí, metémoslle por aquí un par de arandelas máis para que non baile tanto a roda, non? E que a dirección vaya mellor. Suso, ti que vas a conducir, a ganar ou a chegar? De momento a chegar, é o primeiro ano que conducimos esta carrilana e a ver o que pasa. Corre moito, é moi falsa, e a ver o que pasa. Como se suple o medo? Eu quixei, eu vou acojonado por aí abaixo. Pero, a ver o que pasa. Pachenko, contanos logo que tal está a túa carrilana. Bueno, como podes ver, está de puta madre. Unha carrilana perfecta, con moitas baixadas, xa. Moi ben, está moi ben. Pois aquí están Alex e Núñez, de Escudería As Lombas, de Las Palmas de Gran Canaria, que nos van a dar tamén a súa visión. Alex, como ves? A carreira moi a modiño e despaxiño, como di Carajillo ano pasado. Ti pensas igual? Todo totalmente contrario, follaos e a matarse. Ti como planteas a carreira este ano? Perfecta. Está a carretera un pouco pocha e tal, pero temos unha boa protección e seguridade. Como é a carreira? A carreira besoa bastante ben, bueno, parece que hai moitos competidores dentro do que cabe, pero pensamos facer unha boa carreira. O importante é chegar e os que vayan a ganar que ganen. Os outros, con chegar, sin ninguna hostia, chégame de sobra. Vale. Pois aquí está Torete, que está ultimando tamén todos os detalles da carrilana. A ver, como ves, está preparada? Bueno, a ver se chegamos abaixo, que é importante, non? Importante chegar abaixo e listo. E despois o que veña. Bueno, pois aquí temos a Pepe e a Beni que están ultimando os detalles da súa carrilana tamén. Pepe é un dos homes moi importantes que se sabe o que ganar. Vamos a preguntar que últimas innovacións ten esta nova carrilana. Bueno, pois innovacións non ten ninguna. Simplemente un pequeno retoque, 6 novos e nada máis, como ano pasado. Pero pensando en ganar, como sempre. Sí, claro, aí subimos, si podemos, e se non, por ano. Vaise seguro así, nesta postura tan rara? Home, totalmente, de feito estou pegado na carretera, o sea, tiña que ir por un barranco, porque aínda que derrapar ou eso, xa estou prácticamente no asfalto, o sea, non me pasaría nada. Bueno, estes son os pilotos da escudería Talis Boys, que hasta ahora son os campeóns. A repetir o éxito do ano pasado, Tono? Sí, totalmente. Vamos ir a arrasar. Vamos a comernos o asfalto e se nos estrellamos todo, verás que joder a punto, danos igual xa. Asusta bastante o tema da grasa que hai na carretera, non? Sí, e sobre todo que nós imos salir de últimos, a ver se non nos petamos a hostia por aí, se non chungo. Canto pediría gerente se alguén quixera comprarlle unha carrilana deste? Bueno, dice, non creo que che den o que che vale, non? Porque esta de todas formas teria que valer unhas 250.000 pesetas, polo menos, non? Si contamos, eso sin contar xa un aquel elevado,
un sueldo elevado. Pero, sí, esta 250 pon. Pero teño carrilana que vale 750.000 pesetas. Peri, ti como vas a salir? A por todas? Vamos a baixar a ver que pasa. Hai moito medo con esta grasa que hai na carretera ou... Moitísimo. Bueno, pois, este é o artiluxio de Volato. A ver, explícanos un pouquiño que tal anda isto. Isto anda moito, o que pasa que é un problema bastante grave. Non me deixan correr con cadena, é unha bicicleta sin cadena por me mandar carallo, pero bueno, vou baixar sin ela para chegar abaixo meto e eu son o primeiro que chego. A maior parte da xente está tola, entonces hai que colaborar con eles, se non estás tolo non baixas. Hai que estar un pouco jodido para baixar unha carrilana, eso está claro.
I just want you to be my kind. Someone loves you, honey, more than anything in the world.
Ahí va. Ahí va la costa, tío. Ahí va la costa. Ahí va la costa. Ese sí que va despacito. Y este, mira con insectos. Claro, otro más. Ese también es muy bonito, ¿eh? ¡Ahí! ¡Túmbate! Tiene que fare Rodrigo. Ma non come va por el suelo. Running wild, my tongue gets tied.
I've got to say to you, hey, girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat no more. Hey, right now, I'm gonna put some more. Girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it some more. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Hey, a la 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 long, a la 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 long, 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 long. Push it some more. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. All right. A la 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 long, a la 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 long, long, long. Push it some more. The Nazis down the road.
y una mosca que no me deja en paz. Todos me dicen ¿qué te pasa?
Everybody laughing at my fine lips.